Que tal, como están? Benvidos a un novo Preguntoiro. Como saben, xa levamos falado deste asunto nos nosos informativos, a Comisión Mixta de Justiza decidía deixar a Santiago sen a tan reclamada cuarta sala do social. Unha cuestión que causou moito malestar na cidade e para analizar esa situación, esta decisión, temos hoxe aquí no noso programa o decano do Colexio de Abogados de Santiago, Evaristo Noveira. Evaristo, benvido, moi boas. Boas. Evaristo que nada máis coñecer esa noticia xa deixaba ver a súa profunda decepción porque a verdade que parecía unha decisión en principio bastante clara por esa necesidade que hai en Santiago dunha cuarta sala do social seguramente moitos cidadáns atoparonse con esta noticia non está un metido no ámbito xudicial e non se entera moito de, de que é o que pasa. Entón, para aclararnos, hai tres salas que están saturadas, levan ata tres anos de retraso, cos casos que teñen que atender, por iso se pedía esta cuarta sala, e, en principio estaba bastante clara esa necesidade e parecía que, que ia chegar esa sala. Si, sí, eu estaba plenamente, plenamente convencido, a verdad, que, que reina na, na, miña convicción, no? de que Efectivamente, Santiago Compostela iba a contar co cuarto xulgado do, do, do social. É eh? un no mes de setembro ou antes do verán. As informacións que eu tiñan era que, que evidentemente, dada a carga de traballo, os datos, en todo caso, objetivos que pesan sobre o xulgado social, conlevarían a creación do, do tan ansiado número 4. No? Sí. Por lo tanto, eh, ao meu convencemento, foi foi erróneo, como decía, e por desgracia o día douse eh todo fai pintar que Santiago non vai a ter o cuarto xudado do, do social. É unha decisión totalmente insusta, obviamente. É unha decisión que toma a Comisión Mixta de Xustiza, que está formada por o Tribunal Superior de Xustiza de Galicia e pola Xunta. Pero como funciona esa decisión de de reparto de de xulgados? Un quen toma a última, quen ten a última palabra. A última palabra sen sempre ten eh, que ten a legitimación para a creación do xudao en, en toda España, non? Que ve o Ministerio de de Xustiza. Pero ben é certo que as recomendacións que lle fagan as comisións mixtas, ali onde hai transferencias de de materia de justiza, pois as toman en consideración. Aconteceu este ano que o Ministerio de Justicia que manifestou a súa intención de crear cinco novas unidades judiciais en, en Galicia uh -huh. e a Comisión Mixta, unha vez que, que lleveu o número da de declaración, eh, recomendou a creación de cinco soldados, eh, en donde evidentemente non vai o soldado social de, de, de Santiago. Uh -huh. Crearonse esas cinco salas en diversas cidades. Dicía o vicepresidente da Xunta, Alfonso Rueda, que estivo nesa comisión mixta que o reparto está ben feito, que se cubrieron as necesidades principais. Non sei vostede un pouco como recibe tamén esas afirmacións, porque están convencidos no ámbito judicial de Santiago de que era unha prioridade moi grande a, a esta zona. Eu nunca vou negar a, a necesidade de, de a creación, a necesidade urxente da creación en Galicia non de cinco unidades judiciais, fan falta en Galicia moitísimas máis, uhum. incalculables, incalculable se é un número de xudados que están colasados. Pero a par que manifesto eso, non? Manifesto, estou convencido que, que os números deses xudados, que se, deses novos de novas, en esas ciudades onde se crearon esos novos xudgaos, os números dos xudados non son superiores aos que están en, no xudado social de Santiago. E quero, neste caso, referirme a que a defensora do pueblo, non a valedora do pobo aquí en Galicia, sino a nivel estatal, uh -huh. foi aproximadamente, creo, lembrar, dous ou tres anos, sin que nadie o pedira, sin que nadie yo pedira do oficio a instancia da, da propia defensora do, do pueblo, eh, emite un informe donde, daba, donde señalaba a imperiosa necesidade da creación dun xudgado do social en Santiago de Compostela. Falaba despois de Jerez, falaba de algo de, de Cataluña, pero en Galicia referíase expresamente ao xudgado do social, a, a, a dificultade da subdición social en Santiago, a carga de, taba, de traballo dicindo que era inaceptable e que, polo tanto, había que crear un xudgado do social novo. Eu remítome, polo tanto, quer decir as manifestacións da defensora do Pueblo. Para que nos entenda a xente que nos este a ver como influe na cidadanía, que ao final é a que está perxudicada neste, neste caso, como influe que non poida haber unha sala máis? Porque que casos se tratan na, na sala do social que son importantes para... Primeiro, é importante definir a, a social de Santiago de Compostela. Non é só a nosa cidade, ni noso partido judicial, sino que abarca eh, padrón, abarca Ribeira, abarca eh, Muros, abarca Padre José Odís, e, uh polo -huh. tanto, perto de casi 400.000 habitantes. Uh -huh. ¿no? Que se discute no xudado social? Bueno, moitas cousas, non? desde despedimentos hasta impago de, de salarios, pero tamén se reclaman prestacións ante a Seguridade Social. É dicir, un ciudadán vai á Seguridade Social porque cree que ten unha invalidez parcial, total, absoluta, absoluta de cando se necesita unha terceira persoa para asudas de, de todo tipo, personal, de, a, a nivel diario, non. Bueno, se si esa reclamación ante a Seguridade Social se fai e a Seguridade Social a denega, ante esa denegación o cidadán ten que acudir á vía judicial, en este caso a vía do cidadán do social en estes momentos unha reclamación deste tipo de invalidez, de prestación uh -huh. de que a Seguridade Social do Estado preste un certo pues, cartos o que faga falta ao cidadán, pois pues, se está tardando aproximadamente tres anos eh, e medio. Estamos falando de temas especialmente sensibles para un cidadán, uh -huh. moi sensibles para un cidadán, para unha familia, non estamos xogando con temas baladís, polo tanto. E por eso, da nosa queixa, todavía se agrava máis, se acentúa máis, por ser unhas situaciones que afectan directamente a vida personal do cidadán. É dicir, hoxe en día en Santiago a reclamación dun impago dun salario por parte dun empresario ou un traballador está tardando ano e pico tamén, moitas veces, non? Por lo tanto, son situacións que afectan directamente a dereitos fundamentais do cidadán. E non só so que ven, vimos reivindicando é eh, o dereito ao benestar, ao benestar da ciudadanía e que a Administración de Justiza facilite ese benestar. Esta acumulación de casos que fan que estean saturadas esas tres salas dos xulgados de, de Fontiñas, dende cando se ven producindo? En que momento empezan a subir os casos Moito. e se dá esa saturación? Xa, xa non é de, de onde, quero decir, xa levamos eh, denunciando dende de a institución que eu teño o de, de presidir, non? dende o Colegio de Abogados, a situación do xudado social, máis ou menos, fai dous anos, eh, tres anos. Temos que pensar que a raíz da, da crisis económica, bueno, xudados do social pois aumentaron moito o volumen de, de traballo. Non? Mm. Eh, esta situación, xa digo, non vende onte, vende de fai tres anos, Eu lembro que en no mes de abril, maio, unha conversa co ministro de Xustiza aquí en Santiago no no de, de Abogados. O ministro me me comentou, me trasladou que efectivamente era coñecedor ás demandas dos números e da situación na que se atopaba o xugado do Social e que había que facer algo. Isto estou falando do mes de abril, maio deste ano, non? Falaba vostede antes de que en Galicia en realidad fan falta moitos máis xulgados, moitas máis salas. En Santiago hai tamén outras necesidades, creo que tamén se, se pedía en algún momento outra sala do contencioso administrativo, pero en verdade a do social agora é a prioridade absoluta para para os que se moven nese mundo máis de cheo. A prioridade é, evidentemente, o xudado do, do social, sin esquecer a situación do do xudado de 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 familia. Mm -hmm. Se non fora por polo xuez, polo letrado da Administración de Justicia o que chamaba antes o o secretario e polos funcionarios que traballan no xudado de de familia desta ciudad estaría moito máis colasado do que está ese abondo. Mm -hmm. O xudado de familia eh pide, está pedindo retradamente un, un novo xudado de familia pero non quero que nos tachen de ambiciosos, é o que viña a dicir ao principio, non, mm. evidentemente hai bueno, pois pues a complexidade tamén económica de creación de novas unidades judiciales está aí, os orzamentos están aí, teñen as súas limitacións. Pero sin dúbida por prioridade social eh familia están na cabeza de da da necesidades nas plantas judiciales en Santiago. Non sei se queda ainda algunha esperanza de que se poida rectificar, non rectificar no sentido de anular unha sala dese reparto para poñera de Santiago, senón engadir, diríamos neste caso, engadir unha sala máis a ese reparto. Non sei se ainda se pode facer. É verdade que os grupos políticos da Corporación de Santiago aprobaron un acordo para pedir ou para facer presión de alguna maneira para que se poida reconsiderar esa postura, tamén de, eh, o alcalde falou co presidente da Xunta, a ver se podía facer de intermediario, ainda que o seu vicepresidente Alfonso Rueda pues, tamén dicía que ben repartida estaba a cousa. Entón, non sei se hai algunha esperanza de que se poida levar a cabo algún cambio. Eu sempre son un optimista, non? Na, na miña forma xa de ver as cousas xa de ver na vida, non? pero temome que en este caso o eh, meu otimismo está está limitado e ojalá me este errado e eh, eh podamos falar que no, no 2017 Santiago Compostela teña un xudado social. Pero en este momento a situación é é complexa, é difícil, eh bueno, toca toca esperar, pero de feito o tema do, do da da creación está en principio fechado, uh -huh e, para, para ser os novos órganos xudiciais en, outra, en outras ciudades. Non? Por lo tanto, bueno, a esperanza é o último que se perde. Non? E, eh, e nos seguiremos denunciando polo ben dos, dos cidadáns, porque eu insisto, a, a nós como abogados, non nos causa un especial persuicio, é dicir, un, un, un cidadán ven ao noso despacho, nos facemos esa reclamación, esa demanda para ante o social, e despois esperamos que salga a sentencia de tarda tres anos, tarda tres anos. Por la mea cidadán, non seguimos traballando nos nosos asuntos, non? Por lo tanto, máis que un problema da, da, dos abogados é que os abogados en este, en este caso temos que ser a voz desa xente que ten esas dificultades de acceso á subvención social en Santiago, non? que importancia pode ter que neste caso, como decíamos, os grupos políticos se unan e fagan esa especie de, de presión? É importante para vostedes neste caso? É importantísimo. Eu teño que volver a, aquí en, en esta casa, xa o dicen varias veces, que todas as reclamacións que partiron do Colegio de Abogados en, en o tocante aos subgaos sempre foron respaldadas unánimemente polos grupos municipais. Non? Eh, E iso ten a, o seu peso. conseguíronse aquí moitas cousas, moitísimas cousas. Eh? Eu levo 14 anos xa demasiado a frente do, da institución colexial e as cousas que se conseguiron sempre foron por a unión da, da, da corporación, dos grupos municipales, da sociedade civil, dos medios de comunicación. Non? A unidade fai a forza. Man, quero dicir, eh, inda que non se consiga o xudado social, eu teño, eu sintome feliz e contento e sobre todo moi agradecido por esa unión que se demostrou en todo en toda a, a, cidade e que pa un copo estelán como eu, que eu non teño aquí en esta, en esta cidade, eh, os tempos mudan, non? Isto fai 20, 30 anos, non pasaría. Sería igual, seríamos, seríamos como somos, ou como éramos, afortunadamente, sí. os santagreses, non? Pero iso vai mudando, eh, os composteláns saben cando lle están facendo daño, saben cando lle están facendo agravios e responden ante elo, non? Isto coñecemos agora esta, esta unión para que a ver se se pode facer alguna, algún cambio ou facer forza de algunha maneira, pero non sei se anteriormente, cando se estivo solicitando esa, esa sala, vosté tamén sentiu ese apoio sí, esa, con anterioridade. Si, sí, esa moción xa xa por parte do, do, do Concello fai, fai, fai anos, eh, por parte dos, dos grupos municipais, quero non é porque nace ora o problema e de repente tal, en mm. canto a, a creación en, deste xudado, xa houve por parte da, da corporación un, unha moción unánime de, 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 de creación, por lo tanto, eh, o apoio, a reivindicación, eh, eu non diría a solidaridade co colexo de abogados, a solidaridade cos cidadás de Compostela, a cidadanía, xa ven de, de, de atrás, non? Mm. Agora non sei que queda por facer se finalmente desta non vai, que diríamos así en linguase de, de andar pola casa, pero ano que ven volve a haber un reparto, díciame vostede antes de entrar que normalmente son no mes de, de novembro cada ano, pero ese reparto xa sería para poñer en marcha ou para poñer en funcionamento ese xulgado de cara ao seguinte ano, co cal teríamos que esperar a novembro de 2017 para ver se se pode facer ou poñer en marcha esa sala en 2018, co cal supoño que se seguirá acumulando máis retraso. A carga de traballo vai a subir, Eso van a ser datos objetivos que van a estar aí, a pendencia, a pendencia que son os que están pendentes de resolver o tempo, vai a tamén aumentar, e efectivamente como moi ben vostede di, habrá que esperar a novembro do ano 2017, sí. para ver se si en xaneiro do ano 2018 Santiago ten un soldado de do social, se si, non se arregla non? Habría que esperar, pois, estaríamos falando dentro dun ano a ver se si, si hai xudado social ou non. Porque as expectativas son que sigan medrando os casos, non que, que se re, poida rebaixar ese volume de traballo. As expectativas é es que vayan medrando tal. Certo é que, que a crisis económica, se si esa vai recuperándose, en principio deberían entrar menos asuntos. Pero, inda así, inda que entran menos asuntos, a necesidade é imperiosa e a pendencia é importantísima. Pois, para rematar, non sei voste de que me contestaría se lle pregunto hm, por algunha responsabilidade. Cale, quen ten a responsabilidade en toda esta decisión? Voste de a quen miraría? Ou a quen ou a que organismo en concreto? Eu, eu miraría, ah, hombre, a, non para responsabilizarles de, de nada, non? porque para pedirlle, si, para pedirlles pa sí, parrogarlle, sí, eh, pa apelar eh, a súa conciencia eh, un pouco. Eh, os abogados eh, solicitamos en nosos escritos, ese sempre se, se, se pon a final que suplicamos, non, nosos escritos forenses e tal. Bueno, a quen lle pediría, bueno, pois pues a quen teñen a responsabilidade máxima, non, que o o ministro de de non? Pero é certo que tamén que a colaboración e eh, coimpulse, ese impulse que é necesario Da, da Xunta de Galicia e eh, do Tribunal Superior de, de Justicia de, de Galicia. Como garantes todos eles, como garantes todos eles, dos dereitos dos ciudadanos, dos dereitos constitucionales, entre los cales é o dereito a tutela judicial efectiva. E a tutela judicial efectiva é, é, é ineficaz cando é lenta, por suposto. Bueno, pois pues aí queda esa, esa petición, non podemos dicir así de alguna maneira, e veremos finalmente que pasa ou se si teremos que agardar a ese novo reparte, como decíamos, xa no, no ano que ven. Evaristo, moitísimas grazas por estar aquí aclarándonos un pouco este asunto coa sala do social. Graciñas. Gracias a vos, como sempre. E deixámolo aquí, volveremos mañá con máis entrevistas. Graciñas por atendernos.